Xa, pero vai despertando. Bueno, a estas horas xa sexta vasme permitir, Por que é dos tardíos? Sí, mira, vaite despertando porque tes a misión de atopar xente por aquí que nos conta as súas historias. O público é fundamental para nós. Así é, miña capitana, o que vostede diga. Os feligreses que somos os que estamos aquí abaixo, grazas, creo que algún non é feliz porque non dorme todo o que lle gustaría. Hai que porlle A ver. Seguro que o solucionamos. Había por aquí E quen temos por aí? alguén que traballa na noite, non? Quen traballa de noite aquí? Eso de traballa na noite... Hola, Aí, a ver. ponte en pé, por favor. Traballas nunha discoteca ou... No, traballo no servizo de limpeza de Lugo. Carai. Servizo de limpeza de Lugo. Sí. Pero cantos anos tes? 23. 23 anos? Sí. E traballas esbarrendeira? No, de normal suelo levar o camión. Levas o camión? 23 aniños levas o camión e ti que horario tes? Pois de 10 a 4 e media ou de 11 a 5 e media. Menudo horario. É dicir, nin durmes ti, nin deixas dormir os demais. E intentamos que non sexa así, pero a veces é É inevitable. imposible. Imos ver, grazas, amiga. Alguén que durma pouco, un insomne, que levanta a man, por favor. Home, non pode dormir todo o mundo que está aquí, ben? Onde Alguén- temos un insomne? No, ese señor... A ver, espera, póñase en pé, por favor. Póñase en pé. A Vame ver. meter por aquí, desculpas, como te chamas? Mariluz, De onde eres, Mariluz? de Cabañas, Vale, de Cabañas. Ti que estabas dicindo? que eu durmo porque tomo pastillas, senón non De dormía. eso falaremos esta noite, das pastillas esas... Levo 20 anos, tomando Eso, Bueno, xa eso nos- despois- creo que esta noite imos de dar resposta a eso Sí. tamén, Mariluz. Atenta, A ti a compañeira non che molesta co camión do lixo, non? A mí non. Home, queda como un tronco. Gracias. Eu sempre na miña casa todos os días, Rafa, pero cuidado con o paso. señor. Mira como tes ao señor aí esquinado que non Perdón, sabe que ni como tal? meterse Como na estás? butaca, o pobre. Como te chamas? Vamos a ver. Tino, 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 ti es feliz, Tino? sí, Es feliz, durmes ben? durmo Cantas horas? 7, 8 horas. 7, 8 horas. Xa se che ve que eres un tipo descansado. Home, está aí todo pachorrento, non te seas. Eu xa Aí, te decía. estaba dormindo, de feito. Ese home solo conta a noite, pero a sexta eu creo que ten pinta de sexta, Botas a sexta, ti? Oso non. Oxe non. Home, bueno, Sei que hai entre o público Sí. xente que non dormiu durante moitos anos porque traballaba nada máis e nada menos que no Gran Sol. Eso é duro, eh? É duro. Mariñeiros, Eso é moi é que duro. sí. Donde están os mariñeiros? Xa notei unha pel. Ponte en pé, por favor. Dous Iba a mariñeiros. dicilo eu, cando pasei por o seu lado. Ten pel desta xente que vive curtida no mar, non? Amiga, traballa moi Eu duro. daríalle xa un aplauso, porque esta xente Sí, sufriu directamente. moito, a nosa xente... A eles e a todos os mariñeiros. A nosa xentiña do mar. Cantas horas botaches sin dormir nesas mareas infinitas? Puf, Seguidas. É difícil de contar. Sin dormir, máis de 24. É difícil de contar porque che vou... Espera que está sonando o móvil, vamos a collelo. Eu dicía, Colle, colle. música ambiente, Colle. No. colla, non, Déixeme que fale. colle. Podo contestar. Déixeme o Pero teléfono. que No, sí, no, home, deixe que que- falamos nós con Escoita. quen sea. É a- Oye, é que- está, escoita, Rafa, vai Escoita. dicir, está salindo na televisión, Claro, estou está che no vendo. vendo. Claro. Está no vende, pero podes coller igual está sonando aínda. Non pasa nada. Non me deixes de volver a chamar. está nos chamando para ir a faena. Pa que te vas a complicar? O que se preguntaba, cantas horas seguidas chegabades a traballar? Traballar, pois mira, normalmente as mareas eran mareas de 15, 18 días. 18 días de traballo, sin contar o desplazamiento. Sí. Neses días, pois había pois que a mellor semanas que non dormías nada. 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 Pero Nada. cando dis, É que, a ver, é que vamos a ver, como se pode dormir nun catre cun barco que se está movendo, con frío, Non, con olas? caso que non había horas, non Sí, se pode paraba. dormir aí? Non había É olas. imposible. Despois imos preguntarvos os dous, quedades aquí ubicados porque vai nos interesar moito este tema.